O presidente da Xunta visitou as obras de mellora do saneamento no entorno do río Lameira, en Marín, unha actuación de máis de 4 millóns de euros que busca reducir o risco de vertidos e mellorar a calidade das augas da ría de Pontevedra. O río Lameira está a cambiar de aspecto. As obras de saneamento que se están a executar neste entorno permitirán retirar o antigo colector do leito do río e instalar un novo fora del. A actuación inclúe tamén un novo tanque de tormentas e melloras no sistema de bombeo, infraestruturas pensadas para reducir o risco de vertidos, especialmente durante os episodios de choivas intensas. O proxecto conta cun investimento de 4,1 millóns de euros e non se limita ao saneamento. A intervención contempla tamén unha senda peonil de 1,2 km, a eliminación de elementos degradados e a creación de novos espazos públicos para a veciñanza. Se aspiramos a ter unha Galiza calidade de medio ambiente, estas obras son necesarias, imprescindibles. Son complexas, non son baratas, pero hai que ir facéndoas. Porque aquí empeza, ademais, como digo, o saneamento das nosas rías e o que chega despois é a xente que vive do mar, as praias que queremos ter en magníficas condicións, e o turismo, e todo aquilo do que presumimos. Rueda destacou que estas actuacións forman parte dunha estrategia máis ampla para mellorar o saneamento da ría de Pontevedra. Total, a Xunta destina máis de 56 millóns de euros a diferentes intervencións que benefician alrededor de 242.000 persoas de Marín, Pontevedra e Poio. Todo o que aquí se executou, o tempo que levou, sinceramente creo que valeu a pena. A maioría vai enterrado, tamén é outra razón para poñer en valor e explicar estas cousas. Estas cousas non se ven, hai quen pensa que só vale a pena investir en cousas que están aí para velas, para lucilas e para presumir delas. Eso está ben, pero as que se enterran, as que non se ven, son as que moitas veces permiten que as que están na superficie estean bonitas, estean presentables e se poida presumir. O obxectivo é actuar desde a orixe para evitar vertidos e protexer a calidade das augas da ría, pero tamén recuperar o entorno de Lameira como un novo espazo para o paseo e o desfrute da veciñanza.